lle teño que cortar os huevos ao camarero. Me cago en la vida. Pero tomei, non é? Ao final tomei, no, sí, señor. Muy buenas, María Teresa. Que tal, Serafín, como estás? Muy buenos días. Está aquí polo banco tan cedo. Sei que non chegaba. Muy bien, vamos allá. ¿Quer un café? No. Bueno, tranquila, pasa nada. Ai, Dios. ¿Qué lle iba a decir? Como vai, Serafín? ¿Cómo vai todo, María Teresa? ¿Cómo vai todo? Moi bien, todo espectacular. Ti como vas? Bueno, aí vamos, non? Os anos pasan, eh? Pa todos. Pa todos. Que Sí. che dixan a ti? ¡Vai ta merda! Buen hombre. Mira. ¿Qué quería, María Viña Teresa? pola pensión. Viña pola pensión, Teño non? aquí a cartilla. Usted sabe que están os caixeiros, non? Están aí os caixeiros, pode ir ao caixeiro, retirar os cartos sin ter que ver tocarme a min os collós todos os meses aquí. Sabe que hai o caixeiro? Non me gusta, Aprendemos a ir ao amigo. caixeiro. Non me gusta o Ai, non lle chintafa, gusta non o é? caixeiro. Non me gusta. Non, Que queres? non entende o que? Non é que non o entenda. O que pasa é que eu sempre que vou, porque intentei ir, Sí. pero sempre que vou, hai unha vella ali que me mira así revirada. E mírame así de arriba a baixo. Unha vella. Unha vella, sempre. Que mira Sempre. para ti. Sempre. Vou ao caixeiro, hai unha vella ali, detrás miña, e mírame así de arriba a baixo. Pero usted onde ve a vella? Vexo na pantalla, coño. É a cámara do caixeiro, é usted! É usted! A vella é usted. Usted é a vella. Que se ve pola cámara. Non me parece, pero bueno. Bueno, dasme a paja, a pensión. Sí, Veña. doucho. Vamos alá, teño aquí xa no sobre. Xa tes aí? Sí, Arre Dios, que atentos sodes, Vai, ó. xa vai, tranquilo. Está todo. Aí está a pensión, María Teresa. Na conta está todo. Bueno, pues nada. Pois xa nos vemos po mes. Bueno, cuidado, Cuidado para o mes que ven, Que foi? Porque esta é a última vez que saca cartos daqui do Banco Cantábrico, Elá? Sí. Por Non qué? escoitou? Cando volva xa non somos Banco Cantábrico. Non escoitou as noticias? No. A ver como yo explico. Vannos a absorber. Sí. Que suerte teñen. Arrea. Digo que nos van a absorber. Y me alegro muchísimo por ustedes, qué suerte. ¿Pero por qué? Hombre, porque a mí hay muchísimo tiempo que nadie me absorbe. Non é. Ay, que vean, qué alegría. Explico. Bueno. Vainos a absorber outro banco. Cando volva para o mes, xa pasamos de ser Banco Cantábrico a Banco Atlántico. Cómpranos o Banco Atlántico. Entón, vamos pasar de ser o Banco Cantábrico ao Banco Atlántico. E iso, xa nos mandaron aquí, é bo para todos. Muy bien. É bo para todos. Vale. Pon aquí, é bo para todos. Pero por que é bo para todos? Que pasa? Por que é bo para todos? Porque é bo para todos. Pero por qué? É bo. Pero é bo por qué? Porque o outro banco que nos compra o Banco Atlántico opera en 150 países. Arre de Dios, solo hay tantos países, Dios mío. Este opera en máis países que o cirujano Diego González. O que anda por aí, sí. Sí, hijo, Pasamos de ser Cantábrico, do Banco Cantábrico pasamos a ser o Banco Atlántico. Atlántico. Sí. E que cambia de ser o Cantábrico ao Atlántico? A temperatura da agua, mellor. Está máis fría no Atlántico. Non vai cambiar nada, María Teresa. Vai ser tudo igual, non vai cambiar nada. Bueno. Non vai cambiar nada. Vai ser todo igual. Sí. Entonces, por que cambian o banco? É que non me entra... Non, é todo igual, Sí. pero non é igual.
é millor. É igual, pasa que é bo para todos. É bo para todos e é bo para todos e xa está, é bo para todos. É bo para todos. Nós aquí no banco non nos movemos por intereses. Van quitar os intereses agora Non, por eses intereses sí que nos movemos. Digo, non nos movemos por interés particular. Vale. Entón, cando volva, cando volva, pois xa seremos o Banco Atlántico. Xa non seremos Banco Cantábrico. Moi bien. E mira unha cousa, entonces, xa sabedes a onde temos que trasladar os cartos agora? É que creo que non me está entendendo. Eu teño un sobrinho que comprou agora unha furgoneta. No. Que pode vir aquí buscalos e leva rápido para onde sea, María Teresa, cos cartos non se va a mover. No. Non entendo nada. Os cartos non hai que movelos para ningún sitio. Os cartos siguen aquí. O que cambia é o banco, en vez de ser Banco Cantábrico, é Banco Atlántico. Pero os cartos non hai que movelos. Os cartos siguen aquí. Os cartos siguen aquí. Están aquí. Sí. O sea, non están aquí. Cambia o banco, cambia o nombre do banco, pero os cartos siguen aquí igual. Claro. Ahora entendín, coño, ahora entendín. Pois entonces quero sacar todos os cartos. Por que quere quitar todos os cartos? Por qué? Pero vamos a ver, acábame de dicir usted que van cerrar o banco. Terei que coller os cartos e leválos por novo. Que non hai que levar os cartos a ningún sitio, joder, que os cartos siguen aquí. Os cartos van por informática, van polo aire. Ou fais vai polo aire, xa é todo informático. Non hai que coller os cartos dun lado e leválos a outro, joder. Vale, xa entendín. Van cambiar o letreiro na masa. Vale, entón, eu, María Teresa, non teño que facer nada. No. Vale. Exacto. Bien. Acórdese que é bo para todos. É bo para todos, sí, señor. Non hai facer nada. Déxame mirar, a ver, amigo. Usted non ten que facer nada, non ten que levar os cartos a ningún sitio. Vale. Joder. Pero unha cousa. Que? E eu podería falar ca persona esa que vai levar os cartos para outro banco? Ninguén vai levar os cartos para ningún lado. Pero como non vai levar ninguén? Naide vai levar os Ten que haber cartos. alguén que leve os cartos para outro banco. A ver. Naide vai levar nada para ningún lado. Nadie vai levar nada. Entende? No. Vamos a ver. Nadie vai levar os No, cartos. naide vai levar os cartos van a seguir aí. Arre de Entende? Dios, pois non nos entendemos hoxe. Vamos a ver, eu os cartos que teño aquí, Sí. quen nos vai levar para outro Naide banco? están aquí igual. Coño un cartel de Banco Cantábrico e vengo do Banco Atlántico, ponse encima e listo. Se acabó. Nada máis. Así, pa. Joder. Entendeu agora? Pero vamos a ver unha cousa. Si ven a outro banco, vale? Como sabe o banco que son os meus cartos e non son os do outro? Explíquemo. No, explíquemo. Porque eu quero os meus cartos. Xa. Vamos a ver. María Teresa. Sí. Nós, Sí. os seus cartos, Sí. nin os de ninguén, nós nos temos físicamente. Como non estamos chocando? ¿Dónde están os cartos? Me cago en la vida. No, que ¿Dónde non- están os cartos? Que non sei. Non entrar aquí que son os ladróns, No! ¿Dónde están os meus cartos? Me cago en la vida. ¿Dónde están os cartos? Os cartos non están en ningún sitio. Cuidado, no, a ver. Están arriba, están na nube. Están na nube. Que nube? Na nube. Pero en que nube?
quen os está agardando? A Virgen de la Cueva. Pero vamos a ver, ó. Bueno, hombre, bueno. O que me faltaba por ir hoxe. Xa me podes dar hasta o último céntimo, que eu levo todo para a casa. Vamos facer unha cousa. A que queira. Vamos mirar canto ten na cuenta, porque ao millor ten pouco e vanlle dar moito polo cúpula aí abaixo, como ten ollos e baixo. Vale? Joder, tanta leria, tanta... Ao mellor estamos aquí por 4 perras que ten aquí rompéndome a cabeza. Hombre, 300.000 euros. €300.000. Pero usted limpando castañas. Moito aforrou usted. Moito. 300.000 euros aforrou. Sempre fun moi aforradoriña, enseñoume un mozo que tuven eu. Ah, sí? Que? Sí. Eu anduven co profesor Bastos, moitos anos. E quedoume. Non sei se terá por aí os 300.000. Levos. Trae. O mes que ven, cando seña o Banco Atlántico, Sí. xa que ten tanta ilusión de metelos usted, tráenos, vale? Vou levar o folleto. O follete, acordes. Sí, sí, É sí. bo para todo. Vou para todos, sí, señor. As gomas ten que devolvermas, Sí. Vale, Bueno, acórdese. pues nada, O mes que pomes. ven, cando seña o Banco Atlántico, Xa xa chos ven a traio. Veña. Vale. Vaya por aí abaixo, Gracias, veña. O mes que veña. ven. Buenos días. Hombre, Que tal? a lo foi o mes. A lo foi o mes rápido, Que traio aquí? Os 300.000. Ah, Señora, moi en que ben. quedamos? Moi ben, aquí estamos, sí, señor. Vamos a ver. 300.000 euros. Y quedamos en que acababa o mes, Sí, señor. ¿no? Y viña Que pasou? o Banco Atlántico, pero é o Cantábrico igual. Ah, non se enterou. Ao final non houve acuerdo. Eh? Ao final non houve... Estaba negocio, ao final non houve acuerdo co Banco Atlántico. Seguimos así, seguimos sendo Banco Cantábrico, non pasa nada. Non chegaron a acuerdo, ao final co Banco Atlántico e seguimos sendo Banco Non me Cantábrico. jodas. Sí, sí. Cago en la vía. Pois vou levar os cartos ao Banco Atlántico. Por qué? Porque me dixeron que é bo para todos.